Por primeira vez, Ribeira acollerá unha proba de orientación. Será este sábado cunha carreira no Monte de San Alberto pola mañá e na parroquia de Corrubedo pola tarde. En San Alberto a mañán vai a ser a quinta proba da 23 Liga Galega de OP, de Campeonato da Xunta de Galicia de Distancia Media 2024 e tamén para puntuar na segunda proba de Liga Transfronteriza Galicia Norte de Portugal, que é a que se vai a facer no Monte de San Alberto. E despois pola tarde, xa en Corrubedo, a primeira proba da quinta Liga Galega de Sprint, Campeonato da Xunta de Galicia na vila de Corrubedo. Ademais, o Concello organizan este primeiro campeonato a sección de orientación da Universidade de Santiago, a Asociación de Veciños de Carreira e a Asociación Deportiva e Cultural Arnela, que leva anos promovendo a orientación que conta cada vez con máis afeccionados na comarca. Nós como club vimos pelexando para difundila nesta zona do Barbanza desde fai xa varios anos, bastantes, entonces, pois, de alguna maneira, conseguir que se leve a cabo esta proba supón un avance nesa nosa plan de futuro. Que temos unha sección de orientación e este ano pois, desenvolvéronse moitas actividades de orientación con moito éxito que dá lugar a pensar que isto ten moito futuro, polo tanto, pois, felicitar o Concello por acollela, agradecerlle a súa implicación e tamén pensar que toda esta zona pois, ten moita practicante de orientación e, polo tanto, o feito de que se organicen actividades nesta zona pois, facilita que a xente teña tamén probas preto da súa casa. A organización destas probas supuxo meses de traballo sobre o terreo para o deseño dos mapas. Facer un mapa de orientación como o de San Alberto, que o fixo Eduardo Ramos, da USC, implicou meses de pateadas por o monte, buscando cada metro cuadrado dese monte, que, bueno, tamén hai que reconocer que é un monte que ahora mismo é moi axeitado para a práctica da orientación. Os máis de 400 inscritos, principalmente corredores de toda Galicia e o norte de Portugal, deberán poñer a proba non só a súa capacidade física, senón outras habilidades técnicas e intelectuais para completar os percorridos.